Imos agora ata o Concello de Oleiros, ali concretamente en Bastiagueiro estáse a levar a cabo unha espectacular manobra para poder colocar sobre o futuro multiusos a súa cúpula que pesa 60.000 kilos, Reyes. Sí, e ocupa unha superficie de 1.450 metros cadrados. Para poder colocala sobre o corpo central deste novo edificio multiusos foi necesario un guindastre especial cunha capacidade de carga de 750 toneladas. Numerosos curiosos se achegaron esta mañá ata estas obras do futuro edificio multiusos de Bastiagueiro para seguir ben de preto a espectacular operación programada para este luns. A colocación da cúpula, que pesa 60.000 kilos, ocupa unha superficie de 1.450 metros cadrados e mide 135 metros de perímetro. Nos enteramos polo móvil que se levantaba hoxe e viñemos ver. Pasamos todos os días e nunca tanta gente vi como hoy aí en la obra, por eso digo que puede ser especial. Eu supoño que será un espectáculo, non sei. Como pesa tanto eso, dicen que pesan un montón de toneladas. Me chama a atención o subir a inteira, como van a facer para subir a cúpula inteira. O que a mí me chama a atención que a grúa está dentro, está na parte de dentro, a cúpula ten que estar aí embaixo, e como vai a subir a cúpula para arriba tendo a grúa dentro. Non sei como van a facer, por eso estamos aquí mirando. A complexa e vistosa manobra bailenta comezou contra as 11 da mañá. 2 horas despois, os operarios afanábanse en nivelar ben a cúpula para poder erguela sen problemas e encaixala sobre o corpo central deste inmoble bautizado como a Colmea, que acollerá todo tipo de eventos culturais, deportivos e sociais. O edificio xurde na primeira idea como pode ter pouco impacto visual, non? Por eso o edificio desde fora verse que como unha pirámide que vai decrecendo en altura para que o impacto visual sexa menor e podase ver o bosque que está detrás, que é importante, non? E logo o edificio xurde tamén como un círculo ou un polígono con forma circular, un pouco por esa idea democrática de que todo o mundo este a mesma distancia do foco. Ven moita xente de fora, pa aquí, está ben que faigan estas cousas, sí. Muy bonito y para lo que va a ser me parece un edificio de maravilla. A Colmea terá unha capacidade para 4.000 persoas, conta cun investimento de máis de 12 millóns de euros e está previsto que estea rematada a finais do 2026.